persoa coa síndrome de Down ou discapacidade intelectual é como calquera outra. Ten os seus dereitos, as súas obrigacións e, por suposto, tamén ten as súas expectativas. De aí a importancia de que conte cos apoios adecuados ao longo da súa vida para chegar a ser parte activa da sociedade. Por iso, é esencial o traballo da Federación Down Galicia e as súas 7 entidades. A área de atención temperá está dirixida á primeira etapa vital, atendendo a pequenos e pequenas de entre 0 e 6 anos. O obxectivo é apoiar e estimular no proceso de maduración e desenvolvemento xunto á familia. Ademais, tamén inclúe a acollida no hospital, a sensibilización do persoal sanitario, o asesoramento familiar e a coordinación coa súa contorna. A área de inclusión educativa está dirixida a nenos e nenas que se atopan dentro do sistema educativo. O seu propósito é promover a inclusión nas aulas ordinarias a través da coordinación cos centros educativos e as familias, levando a cabo actuacións de sensibilización e formación. As entidades dan apoio psicopedagóxico a través do reforzo da lectoescritura, logopedia e comunicación ou estimulación cognitiva. A área de formación e emprego está dirixida ás persoas que finalizaron a súa etapa educativa ou que están en procura activa de emprego. O seu obxectivo é desenvolver as capacidades para a inserción laboral e a mellora da empregabilidade. Cabe destacar o programa Emprego con Apoio, no que os prospectores laborais informan ás empresas das características deste programa e os preparadores laborais forman a persoa no seu posto de traballo. A área de vida adulta e independente acolle os servizos dirixidos ás persoas que se atopan na súa adolescencia ou que finalizaron o seu período educativo. O seu fin é alcanzar a inclusión social activa, ofrecéndolles para iso apoio ao longo de toda a súa etapa adulta. Engloba a formación para a vida adulta, a vivenda, a afectividade e sexualidade ou a autoxestión. Tamén inclúe o envellecemento activo das persoas de maior idade. A área complementaria abarca todas as etapas vitais. Destaca nela o traballo na xestión do lecer e o tempo libre, as novas tecnoloxías, as habilidades emocionais, o fomento do deporte e a expresión corporal. A área transversal, pola súa banda, abrangue servizos que están presentes en todas as áreas, incluindo ademais as familias e a contorna social. Traballase a autonomía, a sensibilización, a intervención familiar e o voluntariado, entre outros. En Down Galicia orientamos os nosos esforzos para conseguir que as persoas logren unha vida autónoma e tomen as súas propias decisións formando parte da sociedade, xa que disto vai depender a súa calidade de vida. Conseguir a igualdade e a inclusión das persoas coa síndrome de Down e discapacidade intelectual é a razón da existencia das entidades Down. Down Galicia. Contigo podemos máis.